A segunda sesión do ciclo Acceso á Cultura lévanos ata Casabella, un espazo de creación e de investigación artística que se desenvolve na aldea de Amiadoso, en Allariz, na que se aborda a relación entre o acceso á cultura e o territorio. Nela mosáronse varias experiencias realizadas nas comarcas do interior de Galicia, especialmente afectadas polo despoboamento, o abandono, a problemática medioambiental e o empobrecemento do territorio. Atopamos nas xornadas a Uxía Caride, xerente de Agapi. Agapi é a Asociación Galega de Produtoras Independentes, que agrupa neste momento 40 empresas de produción audiovisual, de cine e de televisión, e que no seu ano 2024 cumpliu o seu 30 aniversario. É a única entidade deste tipo que hai en Galicia, a única patronal representativa das empresas, e levamos facendo unha labor de defensa do sector e de impulso con todas as administracións, tanto locais como a nivel estatal e tamén a nivel europeo, para protexer o que é a figura da produción independente no cinema e na televisión, e agora, en todo o ámbito audiovisual. Esta xornada procura poñer en valor a pluralidade de formatos, linguaxes e territorios que están a alimentar o tecido cultural galego desde a base, apostando por modelos sustentables, inclusivos e transformadores. Presentáronse os proxectos Casabella, que aposta pola arte, o cuidado e o rural como eixos transformadores. O Festival Agroqueer, que mistura cultura, diversidade e activismo. O Outono Fotográfico, un dos festivais de fotografía máis antigos do Estado. A Mostra Internacional de Teatro de Ribadavia e o Festival Arteficial, que combinan a tradición co teatro e a música coa vanguarda. A Palleira de Sarria, un espazo autoxestionado que promove a cultura de base e a participación comunitaria, e o Festival dos Eidos, que homenaxea a Uxío Novoneira. O tempo é unha oportunidade para tecer redes, compartir experiencias e soñar futuros comúns.